será clave. Televisión era patética. Todos facían fora. A música facíase en Londres ou en Madrid. As películas en Hollywood, os macarillos en Xapón, a política en Bruselas, e non se ve las bien. A radio igual de patética, porque había que non había medios de comunicación. Esa era nosa tarefa, efectivamente. Un entorno benzoado e unha realidade que nos obligaba a ser espectadores. Como non montaras que algo, non había nada que facer. Esa pequena rebelión foi dicir un momentinho. Nos ten queremos tocar, en que vamos mal, ten queremos ser protagonistas. Estamos falando dunha época na que había un goberno de dereita. Era unha xerotocracia, dicir, o goberno dos vellos. O negocio musical xa se volvera moi conservador. Estabas moito a facer rock and roll, pois, tipo, xupar de cuero, falar de Cadillacs, motos, Harleys, que tamén era un pouco... Que facía rock and roll, facían, pois, mirando a Inglaterra ou a Estados Unidos, non? Que, nese que veníamos nos 90, facíase pouco de provincia, xa era unha música moi provincial, non? En Madrid, que era un copio que facía en Londres. O ambiente de rock que había na Coruña, que era un ambiente no que todo o mundo se estaba, que hombre, non todo, pero era unha boa parte. Mais ese ataque que seguía habendo cara a conceptos como podía ser a lingua, a cultura propia da Galiza. Esa cultura popular que sempre estivo afastada dos medios de comunicación e da vida civil. Pois ese rechazo xeraba unha xerreira. Os pogues. Clash. Foi un puñetazo en riba dunha mesa dicindo, aquí estamos neste corrucho do mundo, faise rock and roll no idioma do país. Estamos
pois é máis doado que un mozo de 13 anos coñeza antes un grupo que fai música en Seattle que un grupo que fai música en Cerceda, non? Era como un momento moi orgulloso, non, da nosa cultura, do noso idioma. Darro a lingua e adoro o rock and roll. Eu sempre dixen que o bravo para min o único elemento común era cantar en galego. Do picadeiro, pela chave do picadeiro, pela chave do picadeiro. Onde cara de ovo é? Está no teu dinheiro. Foi unha etiqueta, non, fundamentalmente, que nos deu a beira un montón de grupos que facíamos música en galego, que falábamos das cousas que nos acontecían a nós aquí neste corrunchiño do mundo. Falábamos das cousas pois, que queríamos todos os días, ou a chegar a Argentina. Queríamos amosar a realidade social do mundo que nos tocou vivir. Os problemas que tiñamos nós. Ser dun templo, dunha terra, que é iso, o segredo da poesía realmente humana e verdadeira. Pois non será a música do seu templo e da nosa terra. Todo demais, pois, cada un interpretou a súa maneira. A parte de cantar en galego, pois unha parte, porque non decido política, que si pensamos que tiña que haber presa en reparato, estes artistas, tamén había, non, porque se defendía tanto o idioma, había moitas bandas que se abaixaban do escenario, e Franco Castellano non daba crédito, dicía, bueno, estás defendendo unha cosa que con me da igual, pero darse encima do escenario, non sei que valice a cedo, non sei que é compatible unha cousa outra, pero non me parecía moi normal. A mí foi o que máis me sorprendía de todo o grupo de Coruña, non por todo. Joder! Gracias a aquella reunión que ponía yo nombre y todos juntos conseguimos que Edicións do Cumio se interesara en grabar un disco.
sair. Nada, este era músicos de estudio, todos os grupos que precisen, non? E se era, non sei se fora precisamente do Bastarda, se non era, se era, bueno, pois os pozos, se non, que era un día non sei. Sobre nós e sobre o movimento do Bravo, pois no país ou nos jornais a nível do Estado, pois que nos animou era uma forma de correr toda a gente. Dizer, pois que está passando na Galicia, não? Por exemplo, uma outra história. E aqui montamos uma vez um agosto. E ali, quando eu tinha a mano, tchau. Este Manu Chao tal, lo conoces, sí. En que cara yo sabía que era Manu Chao. Sí, yo conozco. ¿Qué conoces algún tema? ¿A juego suena? Ni puta idea. Veo que cantaban los novos, cantaban los medios, cantaban los de medio, cantaban los de izquierda, los abajo de la derecha. Un tipo que viña de Tokio, que viña de Estados Unidos, que viña da Cona Bendita. Quedou impressionado, xe, increíble. E foi cando, non sei, a partir de bom, a Feira das Mentiras. Depois fomos a Barcelona, con Galicia Barabú, fomos a París, fomos a Lyon. Bueno, andávamos un pouco por un mundo adentro. Onde vas, Tabales? Manu Chao! Actitudes reivindicativas, digo, de cara a ter unha exposición masiva nos medios. Non necesitas o apoio da Xunta para ter éxito, ao revés. O que necesitas é que non te apoyen. O que fracasou porque non había infraestructuras. Centro, en el momento de todo más emocionado, estoy pensando en los chavales.
foi un pouco tamén a quizáis o mellor dos medios de comunicación, a maior plataforma que tivo, non tivo xa obra música, todos os grupos que durante estes anos estiveron grabando en Galicia. A xeración que veo detrás encontrou que o anterior que era algo que había que cargar contra él, o que non lles valía para nada e que incluso renegaban de eso. Logo había detractores do Rolabú, recordo que a veces ibas pola espazo e se decían vosotros sois Rolabú, nada e tal, había unha que a veces en algún sitio sabía así como un ambiente como si ser Rolabú fora non molase. Que o Rolabú tuvo xente que o seguía, si. Sí. E que tiña detractores, tamén. Pero só todo que se move nesta vida vai ter seguidores e vai ter detractores. Si. Sí. É unha lástima que toda a carreira non tivese maior trascendencia, porque non o ven a merecer. Foi un momento moi interesante, porque foi un momento sociológico, foi un momento operativo. O Rolabú acabouse. O Rolabú acabouse. A etiqueta está pechada. Donde houve lume quedan brasas. E aí houve moito lume, porque o Rolabú era lume. Lume é aguardente. Iso sí que queima. Eu estou convencido, que non se me queda con o Rolabú, non se me queda con o Rolabú, que se chegou a falar con medo de Rolabú. E darmos a pena, eu estou convencido. Se veamos a pena, hai que cortar que os pés está sempre que... Non sei, teño esa cosa fumada, non sei, todo fumo en el futuro. Non, porque sabes algo. Non, pero non vou mentir, que algo se pasa, non? Porque, en fin, non, porque eso tiene que ser a suya, xa, non? E, sin embargo, dixo que todo de lado, dixo que tú se tan raro. Fui eso, dixo que se montou un tamo de nós, porque si, e non sin ningún tipo de ajuda, dixo que se olvidaba, dixo que a cosa tan rara. Por eso, o meu cerebro, non pude pensar, se la ita fraga, non, pode ser.